Bueno, señoras e señores, son as 7 menos un minuto da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato cociñando como cada tarde en directo. Sí, estamos no Nadal, época preciosa, época bonita, xente que queredes, xente que non queredes ver tanto, pero hai que ver igual. Bueno, estamos todos contentos, non? Na casa contentas, celebrando con toda a familia, e iso é importante. Pero, sempre ustedes que seguiren @Voltas co Prato. Por qué? Porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano. E atención, porque hoxe veñen ven o material do bo. Veñen cociñeros espectaculares. Vamos a recibir con fortísimo aplauso a Xulio Mato, Merche Rodal. Un aplauso para eles. Como estades? Como foron as festas, Xulio Mato? Moi ben, Sí? moi ben. Celebraxo ben? Moi ben celebrado, sí. Descansaches? Sí. Ti? Eu tamén. Cansáchete? Eu non me cansei nada. No, Quen cociñou na tua Un día casa? máis. Eu fui convidado. Que me dice? Eu arranxei a carne, pero... Pena máis. Pena máis. Eso para ti é como Eso é como- facer unhas aceitunas con un Eso é pouco de queixo. como para ti cortar o queixo. Exactamente, exactamente. E Merche Rodal, que tal pasou as festas? Moi ben, familia, e moi ben. Hola, e cociñaches ti? Non o vas creer, Non o vou creer. pero eu tive que facer os doces, as sobremesas fixenas eu. En serio, Que raro, Nunca pasou, que Merche Rodal paga as sobremesas. Por certo, quero recordarlle á xente da casa dúas cousas. Unha é que temos aberto o noso concurso fotográfico cesto gastronómico do Voltas co Prato, no que tedes que enviar todas as fotos das receitas que fostes facendo durante estes días de Nadal. Por qué? Porque podedes levar unha cesta maravillosa de 200 pavos, de 200 machacantes, a cesta, para que pido un aplauso, a cesta do Voltas co Prato. Aí está. Que cousas, Wow. Está moi guai. 200 eurazos, Está moi mala guai, cesta. 200 eurazos. Así que, por favor, moi guai. enviad as fotos, porque o luns, aquí ven a segunda cousa, o luns decidiremos quen é o gañador ou gañadora, e é que este luns 29, e para isto sí que pido o aplauso Ollo, máis grande. ollo, Ollo a isto, ollo que vas a decir. Ollo, Este luns 29, é que xa me trebuco dos nervios. Este luns 29, este maravilloso programa fai 900 programas. Toma! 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 900 tardes dándovos a chapa. E o curioso é que... 900, Non, siguen aí, despois de 900. 900. Eu non tiña unha cana cando empezamos. Tú tampouco. Eu tiña pelo cando empezamos, xa non entendo. Bueno, veña, imos cociñar a ver que nos trae Consuelo de Deixebre. Hola, son Consuelo. Son dunha parroquia de Deixebre, pequeniña, moi bonita, sobran restos. Gústame moito as empanadillas. Gustaríame que me explicaran como se poden facer destes restos que me sobran. Tanto de marisco, como de pescado, como de carne, como do que sea. De verduras, de todo, de todo. Eu quero lle mandar un saludo a toda a miña familia, a meus fillos que son maravillosos, aos netos, e a todo Galicia calidade. Un biquiño para todos. Dillo Consuelo, bico para toda a familia e para toda Galicia calidad. Dillo Consuelo, gustoume. Xulio Mato, que prato de Galicia calidad vas facer ti? Empanadillas. Moi ben. Empanadillas, eu penso que as croquetas Sí, salvaron moitas ceas e moitos restos de comida de ir ao lixo. correcto. Entón, a mí sobrou un pouco de polo asado de... Bueno, un pouco de Leitebo, bastante. Un polo, eran moitos polos. Sobrouche un polo Sobrou enteiro. un polo. Un polo enteiro, Todos sobrou. medios. Entón, pues, vamos a facer unhas iba a decir unhas croquetas, Unhas unhas empanadillas empanadillas. de polo asado, cun refrito de verdura, despois un poquinho de cocido, e vamos a facer unha maionesa xaponesa, que é moi, unha maionesa que botamos 2 chilindradas para que parezca oriental. Vale, que botas Pero que lle vai moi ben. soya, non? E hai vinagre de arroz, Claro, exactamente. ese diste que é xaponesa. É xaponesa. Perfecto, pois Xulio Mato vai Moi facer ricas, unhas... fritas, que se poden facer ao forno, pero a mí gustan máis fritas. É que el forno non tes. Por eso, agora vou facer fritas. Perfecto. Xulio Mato vai facer unhas empanadillas fritas, que quede claro, de polo asado que lle sobrou durante estes días de Nadal, nos que el non cociñou. E Merche Rodal, Eu vou facer unhas empanadillas tamén, pero a min quedaronme uns lagostinos na caixa. Pensamos que coceramos todos e quedaron aí 4 bailando tute. E con eses lagostinos vou facer tamén unhas empanadillas. Bailando tute. 4 bailando tute. Poderíase facer tamén, pois, con eses lagostinos xa cocidos que che sobran tamén na fuente, pois con eses tamén podes facer unhas empanadillas riquísimas. Pois, señoras e señores, Merche Rodal tamén vai facer empanadillas, así que facemos empanadillas... Non marches, Merche. Facemos empanadillas no Voltas co Prato, marchamos, ahora sí, con Merche Rodal. Veña, ahora sí. Bueno, estamos na Voltas co Prato, estamos entrando xa nos últimos días deste 2025 e estamos
moi contentos e contentas de que pasedes as tardes con nós, porque tivemos programa toda esta semana, así que moitas grazas por vernos. E xa sabedes que, como sempre, podedes chamarnos ao 664-4834-19, se é o teléfono da Voltas co Prato, comentado que queirades, falade con nós, queredes felicitar a alguén, darlle os parabéns, feliz ano, felices festas, o que queirades, ou se non o queredes decir a nós, Aí está o 664-4834-19 e, ademais, repartimos cartiños. 50 euros dunha vez. E 50 euros dos. Na Voltas co Prato, da No día televisión. de Galicia. Aí podía decir das empanadillas, pero bueno. Ah, na televisión das empanadillas. De Galicia calidad. Ese. De Galicia calidad. Foi unha boa festa, Moi ben, moi Merche. ben. Merche, entón, a ver, Bueno, cabezas. Claro, aproveitamos que os lagostinos están sin cocer, entón poñemos as cabeciñas aí a machucar un pouco. Pa que den sabor. Den moito, isto dá moito sabor. Se temos os lagostinos cocidos, non dará tanto salor. O sea, tanto Salor. sabor. Tanto sabor. Tanto salor. Tanto salor. Oh, Un poquinho de aceite, as cabeciñas aí sofritindo, van a deixar un montón de sabor nese aceitiño, despois aí facemos as verduras. pregunta. A mítica pregunta de sempre. Mira como cando hai recende cabezas xa. de lagostinos. Pregunta. Merche Rodal, coas cabezas despois que faz? Tritúralas, reservas, que faz? Podería trituralas, ou senón porque temos pouca presa, o sea, temos moita presa e pouco tempo. Entón non me vai dar tempo, pero poderíamos trituralos para aproveitar todavía máis o quixera, sabor, non? sí. Vale. Neste caso vas a apartar todo. Reservamos, e deixar retiramos e ese despois material. aí é onde facemos as verduriñas que teñen todo ese sabor. Como sabe, Como sabe, Vos Un poquinho de pensabades que sal. non. Pensabades que non, pero se aínda estades pensando que regalar, agora que xa ve o Papá Noel e o palpador, aínda non viñeron os reis, pois para reis que podes regalar? Unha caixa de lagostinos. No, Unha batería de cociña. no, a caixa de Agostinos, no. O libro do Voltas co Prato, Merche Rodal. Donde hai moitas O libro do receitas Voltas con co Prato. lagostinos. Claro, hai moitas receitas de lagostinos, sabe que queirades. Vos chamades á librería ou ides pola librería, sempre pequeno comercio, por favor, comercio local, ides por ele e dices, Manolo, Antonia, como queirades, quero o libro da cociña da televisión, aí xa saben cal é. O libro das receitas do Voltas co Prato, por favor, comprade. Boteille un poquinho de brandy, vale? Vale. Porque lle queda moi ben o marisco. Oh. Oh. Deixamos que evapore. Oh. Agora cheira mellor, verdad? Retiramos as cascas. Atención, Agora abriu unhas ventas, Merche? Abriu unhas ventas, eso, E co que dicías ti antes, se quixéramos triturar e aproveitar, despois triturar, despois colar e volver a poñer as cabeciñas aí, poderíamos. Molt bé. Si teveramos máis tempo. Vale, pois vou marchar con don Xulio Mato a ver como lle foi o Nadal a él, que nos conte a súa vida e demais, que, buah, que genial, que as súas fillas son maravillosas, xa sabedes. Veña, vamos con Xulio, va. Pois todo o que dixeche. Verdad? É que eu xa sabía que todo o que che dixen é verdad. É verdad, Que che todo vai verdad, gustar, que che todo decía. verdad. Sí. Entón, moi ben, as túas fillas son maravillosas, Moi ben, moitos regalos, moita comida, moita salud, por suerte, de Porque momento. na vosa casa Sí. carga máis Papá Noel e Mira. o apalpador ou cargan máis os Mira, reis? na miña casa sempre cargou moito máis os reis, pero cando as cativas eran pequenas decidimos Quen que- decidirían Papá Noel mal os reis? xunto cos reis, houve un consello. concilio, Un concilio. Houve un concilio Concilio e de dixemos, Trento, ¿no? que se poña as pilas o apalpador máis Papá Noel porque as rapazas necesitan máis días para xogar. Bueno, cos vos xoguetes. tamén tedes o lenchero, non? Claro. No, Porque no, vos- nos facemos o mismo. O sea, Facedes todo. Noite boa, aí veñen todos xuntos. Veñen todos. Veñen todos xuntos. Pero tamén lle dicen, pero ostras, baixaron os tres. Sí, eu- Baixou o sí, Papá Noel, o apalpador e o lenchero. Claro, os tres. O lenchero que parece o negro porque era carboeiro. Sí, é verdad, sí. Bueno, polo asado. Moi ben. Vale, mira, aquí teño un refritiño, allo, cebola, corteno así en xuliana porque me fixo chiste. Podemos cortar como máis nos queirades. guste, vale? Vale. Porque a min o allo porro en xuliana encanta, me toca aquí aí. Un trozo de allo porro, media cebola e un par de dentes de allo. Xulio chega innovadora 2026, Eso é. señores e señores. Ainda non chegou o ano, pero E xa xa cheguei está- eu. xa está innovador. Xa cheguei eu. Mira, vamos a utilizar medio polo. E quitamos así o máis gordo. Isto podemos volver a utilizar para unha sopa, incluso, Toda esta casquería, todo este hueso Vale. e piel, e todo Un podemos caldo utilizar. igual, non? Ou para un caldo. Eu que dixen, unha sopa. Sopa, dixetes. Pois un caldo, botamos uns fideos e temos unha sopa. Pero non é un... O sea, o caldo é o paso previo á sopa. Claro. Ah, non? Eu que dixen? Dixetes sopa. Eu dixen sopa. Eu dixenlle, sácalle o fideo e dalle caldo. Veña, perfecto. Pois Caldo. podemos facer un caldo, ou incluso unha sopa. Vamos chamar a nosa convidada. Madre mía. Recibimos con aplauso a Consuelo de Deixebre. Un aplauso para ela. Hola, Consuelo.
Que tal, como estás? Ven por aquí, ven por aquí. Arrímate, Xulio Mato, arrímate aquí adiante. Hola, Consuelo, benvida. Como estás? Como estás? Eu estou con fame. Con fame, pois viñeches ao sitio. Home, é que si ves farto este programa ou farta non vale nada, eh? Claro. Non se pode vir farta este programa. Xa non comín ayer, nin... Ah, xa non comeu. No. Ningún día de Nadal Sí, comiches. ó. Non comeu ningún 25 de decembro por vir aquí. Bueno, que tal foi o Nadal? Ben? Si, ben. Sí? Sí. Bueno, está ben, pois nós traemos máis comida, por si non che chegou. Nin Noitebo, nin Nadal. Xulio Mato, conta ya Consuelo. Bueno, Consuelo, mira, non sobrou-nos polo. Sí. Entón vamos facer unhas empanadillas de polo. Ai, que ben. Vale, entón, mira, é polo asado, aquí teño un refritiño para que queden así máis jugosas por dentro as empanadillas. E vamos a botar o polo moi picadiño, vamos a botar un poquinho de ovo, un poquinho de salsa de tomate, e ese refrito que temos aí. Moi ben. Entón xa temos aí un recheo Xa parece estupendo. Podemos ir meter. A mí, cando fago empanadillas así de carne, gusta de meter queixo tamén, eh? Pero neste caso non llevamos Non meter. tiñas queixo? Non, llevamos meter porque senón igual abusamos un poquinho do queixo. Pero o ovo cocido queda super ben. O ovo cocido para mí na empanadilla é indispensable. Pero se o queixo nunca sobra. Queixo nunca sobra, xo sei, pero bueno, hai que estes días hai que controlarse un pouco Hai que controlarse un pouco. a boca. Si, ahora, non vos Porque acordou onte nin Antón. xa vamos tomar Claro. o queixo co viño de antes de Claro, comer. chegades ao O queixo programa, ca sobremesa. chegades ao programa e queredes vos controlar, pero onte máis Antonte non, non? Claro, no, xa te controlas ti por todos. Por favor, Por favor, un respeto á xente que nos ve que quere ver platos contundentes. Bueno, aquí Xulio? podemos facer, mira, podemos facer dúas cousas. Se non temos apuro, Vale. neste refrito, botar esta carne, botar todos os ingredientes que vamos a utilizar e facer unha farsa e deixala refriar, ou como neste caso non temos tempo, que necesitamos que este polo menos templada para poder rellenar, para que non se estropee a masa. Ou neste caso vamos a botar aquí todos os ingredientes fríos, vamos mesturar o refrito, a refriamos xa Todo. de paso que remexemos e xa podemos empezar a fritir se temos máis apuro, vale? Perfecto, pois Consuelo, esta é a idea que trae Xulio Mato. Tes algo que decir? No, eu vexo perfecto o que está facendo. Gusta o polo, sí? Bueno, eu son... No. Sí, me gusta, pero quero dicir que non son destas persoas que a comida favorita tampouco. No. Pero eu como de todo, O sea, que non moito. Comer como de todo, A ver, queres que Cago na leche, Consuelo. Está sendo moi política, Claro, queres que lle traduce o que querías decir? Que non lle gusta o polo. Claro, é que No, gustar, gústame. Xa. Quero dicir, pero non dicir é a miña comida favorita. Xa. Non serán os langostinos. Os langostinos tampouco, Bueno, pues vamos a ver los langostinos de Merche, vamos a ver los de Merche, tira. Comer de todo, eh? Venga. Hola, Consuelo. A ver, Consuelo, os langostinos favoritos de Merche. Eu vou facer unhas empanadillas, pero con recheo de lagostinos. Moi ben. Estou aí, aproveitei primeiro as cabeciñas para sacarlles un pouco de sabor e agora estou facendo as verduriñas nese aceite que deixaron. Puxenlle un poquinho de nada de cayena para que lle dé un poquitiño de nada de picante. Gusta picante? Gústame moito, pero non podo tomar. Bueno, Un pouquiño. entonces Que que lle dé un sacámosla, saborcillo. sacamos a cayena, Consuelo, ou non? No, deixa, xa está. vale. Unha é pequeniña e vai a estar pouco tempo. Aquí un bocadinho que vai a tomar, creo que non vai a Vale, tomar. esperemos que non. E nada, picando os lagostinos para despois engadir o sofrito. Pouco máis, porque además aproveitamos estas masas que están feitas, que son moi rápidas. Se poderemos facer masa na casa, perfecto, pero estes días que hai pouco tempo, Hai pouco tempo. hai moita comida que aproveitar, pois facemos así. Pois, Consuelo, tenche que preguntar cal das dúas levarías para deixebre se tuveras que escoller unha. Si tens que escoller para levarlle a xente, así sin probar. Se tivera que escoller para levar, Sí. non escollería ninguna delas. Moi ben. E espera que che vou a dicir unha cousa. Isto nunca pasou no programa, No. De maravilla. Sigue. Sigue que non está subindo a audiencia ahora. Sigue. A mí dixo unha filla na casa, mamá, Sí. non vai a dicir tonterías adiante da cámara. Vale. Entón, vou ter que me poñer detrás da cámara. No, ti estás dicindo a verdad. Eu digo que sinto. Vale, perfecto. A min gústame, pois... Consuelo non levaría nada para a súa casa, así que vamos a mandar ao rincón de pensar. Tens que ir para o rincón de pensar. Vai para ali sentarte ali e despois chamamos. Un aplauso para Consuelo de Dixebre. Moi buena. Que está con nós Moi con a buena. Voz Escoprata Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe cociñamos empanadillas, porque cando xa levamos varios días de comidas familiares, a niveira che de fiembreiras, sospeitosas, e a pregunta eterna de, pero isto ainda serve? Bueno, pois parecen como a mellor solución, as empanadillas, sí. Un anaco de polo asado, o bacallau que sobrou de Noiteboa, ou mesmo ese marisco que xa non apetece comer tal cal. Todo ten unha segunda vida se acaba ben picadiño dentro dunha empanadilla. Mesturas, probas, axustas un pouco de sal e listo. Cociña de aproveitamento, pero con dignidade, e con moito sabor. Galicia calidad.
O mellor das empanadillas é que non xulgan, aceptan recheos humildes e tamén as sobras dun menú de gala. Ademais, son rápidas e perfectas para comer coas mans, algo moi de agradecer cando xa estamos fartos de cubertos e sobremesas eternas. Así que, xa sabes, antes de tirar nada, pensa en empanadillas. Porque aproveitar as sobras do Nadal tamén pode ser unha festa. Probade as nosas e contádenos que tal, como sempre, en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir e onde ademais temos ese concurso fotográfico texto gastronómico de 200 pavos. Veña, marchamos con Don Xulio Mato. Menudo papelón que temos, Por qué? Con Consuelo. Que non lle gusta nada. Non vai haber nada que te consuele. Xa está. Stop. Bueno, Sí. vámonos a intentar, Consuelo. Vámonos a intentar. Vamos a Pregunta intentar de porque nós viñemos a xogar tamén. Pregunta de concurso para a xente que está na casa por 50 euriños. Veña, que levades 50 euros que estamos rematando o ano. Fora daqui, Pelusa. Por 50 euros, de que son as empanadillas que está facendo Xulio Mato? De un maravilloso polo asado. Maravilloso, Maravilloso é o que temos que convencer a Consuelo de que é. No, eu teño que dicir que son moi fan do polo asado. Eu tamén. Encántame. Encántame as croquetas de polo asado que tamén. ricas, Encántame. Que ricos. Bueno, pues vamos a empezar a selar. Bueno, chamade ao 664. Chamade. Polo asado. 664 483 419. A resposta do concurso é... Polo asado. Polo asado. Polo asado. Polo asado. Xa está. Xa podo seguir. Bueno, mira, Xa te ahora, pasache. bueno, esto xa biche máis veces. Sí. Oblea, renchemos, tenedor. No bol temos o refrito, o tomate, o polo, o ovo, e nada máis. E nada máis. E un poquinho de sal. É todo mesturado para que refríe. E todo mesturado para que refríe, que agora xa está temperado. Vale, poñémolo a punto de sal porque unha vez que entra aquí dentro xa non se pode tocar. Claro. Vale. E recordade que cos restos podese facer un caldo. Un caldo ou unha sopa se lle botamos fideo. É importante saber a Eso diferencia. é fundamental. Pois hai xente que pensa que todo é o mesmo e non. No. Hai cousas distintas. Para eso temos este divulgador gastronómico. Bueno, pues mira, facemos un poquinho de presión para que non se nos escurra a farsa. Que esto ti xa sabías que se chamaba farsa, verdad? Sí. Ah. Home, a ver, Xulio. Claro, por eso. No, é que era unha pregunta Ou amalgama. retórica. Ou amalgama tamén, no teu idioma. Retórica. No teu idioma como é? Pletórica, Amalgama, no teu idioma. Bueno, amalgama é para outras cousas. Non, Isto é unha farsa. eso para ti é unha amalgama. Nós facemos unha amalgama para conseguir unha farsa. Amalgama é calquera cousa que ti podes utilizar para construir un muro con ladrillos e pejen. Eso é unha amalgama para ti. No, eso é unha farsa para mí. Vale, é unha farsa. Sí, Perfecto. como a ti, Ah, que es un farso. son un farso, unha farsa. Bueno, Merche Rodal, deixame pues eso, Xulio, veña. teño aceite quentando, está pronto este empezo, Perfecto. Non hai que pintalas ni nada. No, para fritir no, eso é para ir ao forno. Non sabía. No, pues ves, outra cousa máis. Pero para eso toda xa o aprendo divulgación. Temos o sofritiño feito. Estabas como quieta esperando que viñera a Eso sí, cámara, verdad? sí. Quedou así congelada. Eu, que fai esta estatua aquí? Lagostinos para dentro. Nada, un par de voltas e xa se fan nun momentiño. Ademais, como despois van para fritir, xa se terminan de facer. Que pensará Consuelo, Que farei eu aquí, pues, que non me gusta nada do que están Estará facendo. Consuelo pensando, en plan, en que momento? En que momento decidín eu? En que momento pensei eu en vir aquí para que me fixeran polo asado e lagostinos, Claro, ela pensou que ao mellor hoxe pillaba bogavante ou nécora, pois non. Claro. Non sobrou. A nécora Non, é o... no. Esas cousas non sobran. Nin chuletón, nin Nada. nada. Bueno, Consuelo, para a próxima. Para a próxima. Bueno. Polo e xa temos lagostinos, Polo e lagostinos, Joder, apagamos xa. Mira que non lo curramos, facemos unha receta do mar. Xa. Outra de monte, Esperando de terra, malo será, que esperando tal, non sei que, e ven e di. Lagostinos, e di, por. No, ni bueno, ni como. Escoita, pero está genial, eso, Como É está? a primeira vez que nos din, non me gusta nada isto. É a primeira vez que pasa, é o Está día genial. máis bonito de todos. Bueno, temos Xeramos aí. canelós, que era o día. É verdad, é verdad. Tamén, pociña de aproveitamento, calerón sería, mira, moi boa Moi opción. boa. Sería moi boa. Bueno, o mesmo que Xulio, a masiña esta que saben feita, As obleas esas. podemos, non sei se ti fixeche, Xulio, os bordes, poñerlle un poquinho de auga para que peche mellor. No, eu tenedor. Eso contástelo xa, eu creo Eu que contaste tenedor. algunha vez, Así pegan mellor, pero Ti bueno. podes considerar iso un superconsello? Pois vamos a ver como quedan as de Xulio, despois decidimos se é un superconsello ou un consello. Pero vámonos facer por si acaso, veña, va. Que igual é o último superconsello do ano, entonces, como ahora estamos distribuindo, vou alá. Veña, espera, Para que- espera. 3, 2, 1, superconsello.
Para que as Espera, ahora. Para que as empanadillas pechen mellor, poñémoslle un pouquiño de auga polos bordes. Así, o pechar, quedan ben pegadiñas unhas con outras e non abren o fritir. Vale, ahora unha cousa. Dime. A ver, levamos xa moitos superconsellos. Sí. Sabes que hai que esperar a que desaparezca da Sí, pantalla. é que levaba tempo sin facelo, perdón. Nada. E se se abren? Se abren, pois non sei, claro, non será un superconsello. Mira, quero que miredes ben como está pechando Merchi, porque Merchi pecha distinto que Xulio. Merchi sí? vai como trenzando, non? Como na empanada, Sí, Xulio pechou co garfo. sí. Claro. Dúas formas de pechar diferentes. Así, mira, sabes o que está guai isto? Pois que se facemos, por exemplo, se fóramos Xulio máis eu e cociñáramos xuntos, pois poderías saber de que é cada empanadilla. Pois as que teñen este peche son de lagostinos, as que teñen aquel vale. son de polo. Moi ben pensado, Vale, vale, moi ben pensado, Merche. Aí vai. Sí, señor. Apagouse a cociña, está apagada a caca. Sí, a cociña. miña tamén se apagara, Pois moi ben, Merchi, aquí Pero bueno. toda aceitosa. A primeira é como as filloas, a primeira sempre queda regular. Veña, marcho con Xulio, vamos repartir cartiños, que nos están chamando de Vigo. Imos a Vigo, como digo. Alejandro, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, sentado mirándovos a vos. Moi ben. Gusta máis xente que está sentada, porque hai xente que descansa ao cu, como a mí. Moi ben. Moi ben. Máis ou menos. Claro, que necesidade hai de estar cansado na vida, Xulio? No, ninguna. Non hai ningún. Pois que, claro, a xente como a ti, ninguna. No? Eu tenho que estar cansado, senón non facturo. Pero é que se che dan a escoller entre sentarte e estar de pé, sentaste. Pero se me sento damos sono, entón moitas veces é mellor estar de pé, para estar bueno, desperto. sí. E Sí, vivir. Vivir. Eu vivo moi ben no sofá, Sí, ti viveres como un marqués. Veña, Alejandro, por 50 euriños, dime de que son as empanadillas que está facendo hoxe Xulio Mato. De polo asado. Moi ben, aplauso moi para ben. Alejandro, leva os 50 euros do Voltas co Prato. Moi ben. Moi ben. Ben, boa tarde. Pois, Alejandro, boa tarde, felices festas e feliz ano. Igualmente. E disfruta os 50 euros. Eso, disfruto os 50 euros. Chao, chao, taloguiño. Aí están os 50 euros, despois habrá outra pregunta, así que atentos e atentos. A ver, ovo, Ovo. aceite. Aceite. Hasta ahora unha mayonesa normal, vale? Vamos a meter un poquinho de mostaza, Por qué? porque é así a receita da xaponesa. Vale. Eu Vale. pregunteiche. Vamos a meter unha pouquiña salsa picante tamén. Ai, Consuelo, botámoslle unha pouca? Sí. Non, Consuelo dixo que non podía, pero dixo, ti bótalle. Botámoslle unha... Non, a jefesti... A jefesti hoxe. Mira, vamos a botar un poquinho de zume, un chorrete de zume de limón. Mira, o aceite xa está quente. Vai botando as empanadillas. Ai, sí. Non, xa as botou. Vou tocar eu o aceite, vamos. Non verá os teus ollos. Así quentiño. Mira, chorrete de zume de limón, un chorrete de vinagre de arroz, porque é xaponés. Claro. O único xaponés que ten é o vinagre de arroz máis a soia, non? Bueno, sí. Ahora vai levar, no sitio do sal, como llevamos meter soya, e o nome tamén é xaponés. Mira, botamos un poquinho de azúcar e salsa de soya. Entón xa temos aí unha mayonesa completamente diferente. Sí. Ahora, non é que teña que repousar, pero teño que botar as empanadillas, non se me fan. Vale, por bota, Vamos a bota. botar aí. Ole, ole. Moi ben, Sí, sí. O que pasa son grandochas, Son grandes, non che van a entrar, Ten unha boa... Bueno, 4 collen. Pero tens que facer máis. Sí, teño aquí outras dúas. Bueno, pero tens que facer todas as que podes. As que me dé tempo, vale? Non, as que che dé tempo non, Vou todas. triturar, que senón vai marchar eu sin triturar. Sí, Veña. eso pode pasar. Vai montar unha mayonesa xaponesa. Que monta igual que a outra. Desde de baixo para arriba, non? Sí, hai que deixala así. Ah. Mira que curiosa é diferente, Mira, é xaponesa. E además queda con outra cor tamén. Sí, queda con outra cor, pola mostaza, a soya. Moi ben, Ala, xa temos. Somos fans aquí das mayonesas de Xulio Isto como Mato. vai sempre aparte, pois temos a opción de mollar ou non mollar. Bueno, pues veña, mentras Vamos vos a deixar rematades, aquí. eu marcho co público da Voltas co Prato, imos con Consuelo. Veña, vamos para lá. Por aquí. Ahora un aplausiño, viña, que nin pintao. Séntate, neno, séntate. Séntate, que gusta que Espera, estás sentado. Consuelo, mira, iba... Espera, vou falar contigo, pero antes deixesme falar que hoxe veu un sobrinho meu ao programa. Veu, ai, xo vin. Está aquí. Xo vin antes que estaban enseñando Sí. aí. Hola, Miquel. Hola. Que tal, como estás? Muy bien. Espera, atención, porque este rapaz é de Manacor, pero fala galego. Un poquillo, un Un poquillo. poquinho inténtalo, Lo intento, lo intento. Pero é teu avó que te ten... Teu avó ten te traballado, Como?
Que teu avó que te ten traballado, tío. Teu avó quere que aprendes. Hombre, Como é teu avó? Como se chama, dillo aí? José. José. Pa nós é Pepe. Pepe, pero Pepe. José. eu chamo José. Ti chamas de José? Claro. Non, chamas de abuelo. Non, Chamas de José? Sí. A Pepe, a Terradillas chamas de José? claro. É que pa nós a Terradillas, non é José tampouco. Vale, mándalle un bico a teus pais que te están vendo, Dios, adiós. No, Hola. No, pero dillo en catalán ou en mallorquín, como que... Hola. Es hola. O sea, hola, pero En todos los lados es hola. Pero dille algo máis que hola. Hola, Digo, aquí en Miquel. Di quero vos, eu que sei, algo así, non? Mándalle un Et bico. vull molt, adeu, mua. En catalán. Pues nada, sí, o sea, a familia é así, o sea, somos así. Gracias por vir, Veña, Consuelo, queres vir comigo, pala? É para onde imos? Pa onde, Xulio? Ai, se é para onde a Xulio, sí. Ai, se é pa onde Xulio, sí, dixo. Se me fixer para outro sitio do mundo, vá. Veña, vamos para lá con Xulio, veña, un aplauso para Consuelo. E un aplauso tamén para o meu sobrinho, que merece. Bueno, Consuelo, A ver. aquí estamos, Este cañotas é chileno. Unhas veces. Cañotas este é moito, é É moito. Se lle dera a cabeza para traballar como idade para decir burrada, Ai, verdad? sí. Sería- España iría moito millor. Moito mellor, Ves? moito mellor. Eu... Con dous é que eu- cañotas. Bueno, No, mira, eu Consuelo. estou a ser presidente da Xunta, xa estou. A puntito. Estou aí xa. Por méritos propios. Pues mira, temos a mayonesa e, como dixemos, aquí arredor. Como non temos máis que 4, pois vámonos poñer así, que marque un Tamén, poquinho. para nosa casa somos 4 a comer. Pois perfecto. Pero bueno, escoita, con 3 chegaba, que a ti non che gustan. Quen dixo que non me gustaba? Quen dixo que non me Dixo gustaba? cañotas, Ti acaba Dixen que non era A o meu plato favorito. Bueno, a ver se che gusta. Eu penso que che vai gustar, Vamos a dar un aplauso a Xulio Mazo, veña, vamos a dar un aplauso. Consuelo, ven por aquí, vamos ver a Metz, ven. Arrímate por aquí, ven, vamos ver a Metz. A min tamén deume tempo a fazer outras 4. Ai, tamén teñen moi boa pinta tamén. Moitas gracias. Tes que probar esa que é a que finse primeiro a que estará un pouco máis fría, porque senón vas queimar a lingua. É verdad. Ei. Porque están feitas no lume, Sí, Pois- eu son moi faladora, entonces claro, se queimo a lengua... Problemas. Hai que ter cuidado. Problemas. Aplauso tamén para Merche Rodal. Venga, vamos probar, Consuelo. Imos xa. Veña, pasa por aquí, tentino por chan. Unha mesa que ven. Aí á dereita, aí á dereita. Pasa para aí para a dereita. Ben preparadín, Ai, e mentras tanto vamos coa pregunta de concurso, outros 50 euriños. Que marisco lle mete Merche Rodal ás súas empanadillas? Lagostinos. Lagostinos. E vai lle dando, cando queiras, vai probando. Vai probando. Xa podo probar? Sí, dalle. E vos chamade ao 664-4834, un 9,50 euros en show. Que marisco lle mete Merche ás empanadillas? Lagostinos. Veña, va. Chamadas, que queremos... Ostras. Pero... Acabades de ver que poder teño, que dixen, veña, va, chamade. Empezaron a aplaudir. Veña, va, chamade. Están quentes, non? Imos a Teo. José, que tal? Boa tarde. Boa tarde. Como estás? Ben, aquí estamos. Veña, contame que marisco lle mete Merche ás empanadillas. Langostino. Moi ben, un aplauso para José. Moi ben. José, ou non sei se Pepe como meu tío. Tarradella. Eres Pepe tamén, chamanche Pepe ou non? Non. Bueno, pois ele é José. Non a despois. todos, non a Bueno, todos. pois José, mandamosche un bico grande, gracias por chamar. Feliz ano. Vale, igualmente. Pasalo ben. Chao, eu decir felices festas. Mesturei. Felices anos, felices Vamos alá, anos. felices anos todos. Consuelo de Deixebre, despois de probar as dúas receitas, cal che gusta un pouco máis que a outra? Vamos a ver. Aquí hai que contar a verdade, non se pode contar mentira. Ninguna. Bueno, por gustaron as dúas. Bueno, xa é algo bo. Pero, Gustaron as dúas. E podíase lle dar un premio aos dous iguales, ou non? hai que darlle un. Hai que darlle un, Consuelo. Só pode ganar un. Bueno, por mira, sentindo moitísimo as de Julio pola Pola mayonesa. mayonesa. Don Xulio Mato, aí está. Non picaba moito, era? Señoras e señores, nos marchamos. Queden coa actualidade coa Hora Galega e o luns, 900 programas do Voltas co Prato. Chao. ¡Mua! Tomaste un cuaidé. Porque el doctor también se muere. Con razón hay tan poquitos.